Coruxa, de verdad, o sea, non me esperaba isto de ti, Ti de que parte estás? A que non me deixaste ir á boda de meu irmán? Bueno, é verdad, pero é porque non tiñas as plumas ben, as decentadas. Díxenche que foras ao... Díxenche que foras aí a donde tes que ir, e non quixeches. Non quixeches. Pois claro, desquedaron a imaxe, Coruxa. Que decir un lado. Non podes mandar o teu pasaro ao lado contrario, e así xa sabemos que hai en cada lado. Sí. Mandas o teu pasar a Mándame explorar. o paxaro, sí. E tamén tes un búho, se queredes mandar a un Teño búho unha al lado. coruxa tamén, sí. Pero estaba, bueno, estaba cazando. Ok. Non me gusta molestala cando está cazando, pero se o teu paxaro non está disponible, podo chamar a miña O coruxa. paxaro vai polo camiño da esquerda, a ver que hai. Vale, o pasar vai polo camiño da esquerda e des un vínculo telepático, vaiche contando mentre se vai alonxando e si queres incluso podes concentrarte máis e veres ti a partir dos ollos do teu paxaro. Isto tamén podes facer ti co teu moucho se queres. E vas vendo e ves como ese camiño chega ata unha gran árbore, o tronco dunha gran árbore, o tocón dunha gran árbore que foi cortado, e cando digo gran árbore, quero decir que ese tocón é máis grande que se os teus dos compañeiros altos se pusesen un enriba do outro. E en esa árbore parece que está tendo lugar un cónclave de animais fantásticos. Todos esos animais que antes virades polo pueblo do lado están pois por ali, todos como en asamblea. E iso que ves, acaba aí o camiño e o teu animal. Teño demasiada curiosidade. A canta distancia están? Saber de que están falando. Como a unha milla, máis ou menos, kilómetro e medio. Vamos aí. Eu diría que si hai para convertilos en fiéis de Mark Farmer. Ai, ve, que o que temos que facer é atopar a Martín. Pero hai tanto bicho ali que saberá onde está Martín, digo eu. Ti crees? Si, seguramente, os animais. Pois podemos ir ali e pregúntolles a ver se saben. E si, antes de ir pa ali, dígolle a paxaro que veña e que vaya polo outro camiño. Ok? Pareceme ben. Prudente, sí. Veña. Nunca se me ocurriría. Pero só que querrías facer? Mandar-lo pasar para outro lado. Sí. Faino. Faino. Moi fan de atopar cada vez un insert, a verdade, Digo pa ben, non pa mal. Moi fan. Vai cara a outro lado, o paxaro. Vas vendo ti a través dos seus ollos tamén. Ese camiño vai seguindo o lago ata que fai como un recodo que se mete dentro do lago, hai como un pequeno istmo que se mete no lago. E aí ves unhas grandes estatuas que parecen representar magos. Recordache a tua compañeira en estatua, basicamente. Debe ser unha estatua moi bonita. E ata aí. Vale. Onde vamos? Non quero decir. Esa estatua a min cáusame certo interés. O conclave de animais é un conclave de animais. As estatuas non se poden converter. Un conclave de animais é curioso de ver. É como un momento histórico, poderíamos ver que animal sei papa. Por que papa? Porque para iso é un conclave, non? A ver, lembrade a nosa misión, porque estades un pouquiño dispersas. Claro, pero vayamos por onde vayamos, temos que conseguir información e con estatuas non podemos falar. Vale, pois vayamos ao cónclave de animais fantásticos, pero sen demorarnos moito. Estaba decidido, fai tempo, pero estamos aquí perdendo tempo. Pois veña, ara, imos. Tú tens que falar con eles. Eu vou falar con eles. Moi ben, chegamos cara ao cónclave dos animais. Son animais fantásticos, non son animais normales. Son animais etéreos, moi parecido á súa coruxa e moi parecido á tua águia. Son animais que parecen feitos de maxia, de luz, de enerxía.
como todos os animais que vos atopastes na vila do lado. De éter. Todos os animais están dentro do tocón deste árbore baleira. Ademais, parece como hai unhas medidas de protección e vedes a todos os animais en asamblea, donde un conexiño está erguido e parece que está dando unha arenga e o resto dos animais están atendendo. O conexiño está mirando cara a vos. De vos pasa un pouco cando vos ve acercarvos, pero cando che ve a ti, fala en un idioma que entendedes todos, porque estes son os animais máxicos, non animais naturais. Entón o meu poder non serve de nada. Vale, podes falar con eles normal, pero non necesitas gastar ese poder. Alerta, camaradas! Se achegan aquí os opresores a impedir que celebremos esta asamblea. Nos vimos en son de paz, só queremos recabar información para a nosa misión. Sempre dicides eso, tedes nos esclavizados. Aquí estamos constituindo o primeiro sindicato de familiares de magos. E ves que teu monstro está o Coruxa está aí na asamblea. A ver, Coruxa, que faz? Que a Coruxa chamase Coruxa. Miña Coruxa chamase Coruxa. Coruxa, que pasa aí? Ao que ti tratasme ben, pero o resto dos magos maltratan os seus pasados. Non tens que dar explicacións, tío, con eso. Coruxa, de verdad, o sea, non me esperaba isto de ti, Que de que parte estás? A que non me deixaste ir á boda de meu irmán? Bueno, é verdad, pero é porque non tiñas as plumas ben, as decentadas. Díxenche que foras ao... Díxenche que foras aí a donde tes que ir, Pero non non lle pasaste. Non quixeches. Pois claro, desquedaron a imaxe, Coruxa. Pero é que mínimo, ter un sueldo mínimo e 2 días libres á semana. Eu li nun libro unha vez que a mellor forma de desmontar un movimento sindical é introducir discordia religiosa, o mellor pode facer Están adorando a un deus falso. Sí, pero non os entendo moi a miúdo. Están adorando a un deus falso. Temos que intervir e vou utilizar o poder que me deu Mark Farner, que se chama Radiance of the Dawn. Isto se nos está indo das mans. Vamos a centrarnos. A min gustaríame usar o meu poder de dar bofetadas. No, Ok. a ver, Vamos a lograr unha písima aquí, compañera. A ver, Xana, estánse sublevando porque os tratamos mal. Falso. Estánse sublevando porque os tratamos mal e a túa proposta inteligente é dar bofetadas. Ah, pero eu decía... Eu sempre de parte dos vos. Eu decía de abofetearte a ti. Dereitos para os traballadores. Vale, pois ahora mismo No libro tamén vouche- dicía que esa é a mellor forma de lidiar cunha patronal. Ahora mismo vouche lanzar unha risa máxica porque xa me tocaches as narices. Pero podes lanzar compañeros. Por poder, que tamén podes darle camachada, si queres. No, eu podería abofeteala. Sí, pero primeiro tens que resistir a súa risa. Tiras o dado de 20. 11. Suma de Non me deixan poder en sabiduría, que é 0. E, desafortunadamente, estás ríndote no chan hasta que ela decida que pares. Vale, pero ela tira un seu dado. Tens que tirar ti para resistir a súa magia. Non che fai daño, pero estás aí ríndote sin parar, sin poder facerlle nada. A xigante, di o conexo, a xigante está do noso lado. Defendedea! E vedes como o resto dos animales duda bastante porque están moi condicionados a non atacar aos seus patróns. Está aí o dilema entre alzarse contra o patrón ou manter o statu quo. Síntome incómoda porque non sei por que se está riendo sen nada, así que eu tamén incómodo, así que eu tamén empezo a rirme, pero como en plan Solidariamente. Ok, vedes que gran parte dos animais desvanécense, volven ao seu lugar de orixe. Outros animais comezan a acercarse cara a ti. Non sabes de onde, pero sacaron carteles. Abaixo a patronal, no a los magos, mi magia, mis normas, abaixo explotadores, un montón de carteles. Non parece que vayan a facerche daño físico, pero están facendo unas cartas.
Son infieles, deixarme utilizar o meu poder. Compañeiras, por favor. Deixarme utilizalo. No. Queres usar ese Radiance of the Dawn? Radiance of the Dawn. Radiance ¿Qué of the necesitas de Dawn. matar animales fantásticos? Radiance of the Dawn. Estou incluído nos poderes de Marfarrer. Deixarme Eu opino utilizar o que, meu poder. eu opino que se os atacamos non nos van a dar información acerca Claro, do noso decepcionado objetivo. polo ambiente xeral estos sentados no chan escribindo a terra é nosa non na celulosa nun papel grande. Pero unha R está ao revés porque teño dificultades. É que é tan empático, Un pouco. é tan A mí empático. tamén me pasa. Xa podes parar de rir. Si queres ahora darlle un bofetón, un momento. Ah, vale. Ahora vou te dar un bofetón por lo que me fixeste. Intentou. Efectivamente, dache un bofetón. Pero dache un bofetón moi vendado. Más 5. É un petón que me cae o No, que dou ya redondo. marca na cara para todo por resto do día. Ok, pois aí tes 5 E agora dedos con que son esta grandes cara, como a a tua donde cabeza. vou eu con esta cara ahora? E cos animais podemos... Os animais están jaleando, che, o sea... Viva, viva, temos aquí a unha do noso lado. Coruxa, xa falaremos, se ti máis eu cando cheguemos a casa. A coruxa vais á cabeza Vale, ahora e ponse así aos teus pés como, vale, estou do teu lado. Ahora que teño os animais do meu lado, podo preguntarlles onde está Martín. Vale, necesitamos a vosa axuda. Podedes decirnos se vichedes a un señor que se chama Martín, que ten o pelo loiro e chupado para atrás, e que é moi atractivo e que ten a vía láctea nos ollos e unha capa negra. Podes que ben descrito. Sí, salvo que estás mezclando as descripcións de Martín Sí, e de porque Rubén. non é loiro, nin co Pero- pelo para atrás. Será Rubén, o gilipollas, O gilipollas. este que nos buleaba. Ah, pero ese non é o que estamos buscando. Temos, Son dos No. personas distintas que mezclastes nunha única descripción. temos dislexia e daltonismo. Eu son tonta. Wisdom, poca. Inteligencia, menos aínda. Efectivamente. Entonces, como Todos que os magos son iguales. Como lle teño que preguntar? Que son un señor de capa negra, de ollos de estrela, pero vai ben aseado, peinado, non con ese engominado hacia atrás. Non puido tinguir o seu pelo cambios de peinado. Efectivamente. E tiña Pois moito está. pelo, tiña moito pelo. O dos ollos da estrela é importante, non? Ollos de estrela. Ollos. Solo con eso. Acércase con eso. Camarada, por supuesto. Vímolo ir cara ao norte do lago, acercouse ás estatuas que estaban ali, empezou a poñer unha capa de distinto color a cada estatua e abreuselle unha porta. Imos. Entrou pola porta. Efectivamente, entrou pola porta e perdemos a pista. Vai ser complicado. Eu apostaría que é unha porta máxica. Queredes firmar a nosa petición de aprobar o primeiro sindicato de familiares máxicos? Non sei escribir. Tedes un manifiesto? Efectivamente. Non temos tempo para o vosso manifesto. Claro, daos un facsímil do manifiesto. Deixarme utilizar o mentismo. Firmadesme o... Sí, pero mentíllesme. Usted quere ser a primeira maga que Eu firme? non, obviamente, non estou para nada de acordo. Non está de acordo en que teñamos 2 días a semana libre? No, miña área pago yo. Espera, déxame pensar. A barriga vai pa que lado. Vai, xa está. E se neses 2 días eu necesito os servicios de coruxa, que fago? Oh, típica mentalidade de opresor. Non hai con quen falar. Isto, como meu pai non pasa. Radiance of the Dawn. Quere? Sí, Ok. No, date quieto. sí, quero tipar. Un segundo, vou levanto despois, non me magastes. O meu Deus deu uns poderes para que os empregue. Emprégalo. Sí. No, Ok. Dios Vedes mío, como nos faga falta, crújote. ao redor levanta o seu símbolo divino, ao seu redor emana un brillo que fai arder e vomitar Estamos todos. a todos os animais que estaban ao vosso redor. O único que queda Que lle fixen? Perdón. queimástelos a todos. Sí, son un tiefling, joder. Con daño divino, ¿no? Non foi lume, foi como daño divino. E o único que queda é esa carpetilla do sindicato de animais máxicos que cae a cámara lenta aquí. Pero por que mataste a todos esos animais? Non entendo. Teño Porque que decir era que Ti que eres limpieza. maga, sabes que non están mortos, que Mm. volveron a ese plano de hadas donde viven hasta que se convocan. Podes decidir non decidir. Sí, eu saquei matrícula de honor nesa materia, sei perfectamente onde foron.
Entón tiraches o poder porque estes non morren. Poder ilimitado. Bueno, non estou de acordo cos teus métodos, que son un pouco exagerados, Poder pero ilimitado. no fondo sí que creo que fixeches ben. Sí. Coño carpeta e comentolle así nada. Participamos sen querer nunha cousa que se chama terrorismo patronal, pero non pasa nada porque podemos reformar noso sindicato, pero non lles digas nada a eles. Este poder podo volver a utilizalo solo Despois dunha siesta. despois dunha siesta. Penso que deberíamos facer un descansiño, se vos parece, para dormir unha siesta. Eu penso que deberíamos ir a buscar a porta máxica. Eu tamén. Vale. Ahora te jodes. Vale. O sea, non lo pensado. Eu avisei. A ver, pero estuvo guapo, Bueno, Estuvo non guapo. o vou negar. Sempre está ben cometer unha masacre. Un sábado por lá. Genocidio. Un xenocidio. Pero espiritual realmente. Tampouco pasou. Non o sabes. Eu sei, non? Tú pensas que morrendo Genocida. Eu sei, non? Vamos a cosas. Símbolo para nadie conocido. Molaba que te chamaras Netanyahu. Hostia, que duro. Eso non se me entenderá. Ese nome non me sona neste continente, non sei de que falas. Ti sigues levando a pancarta de non a celulosa durante todo o camiño ou deixala atrás? Ok, De feito, tiño un cordel para colgado. perfecto. Avanzades cara ao outro lado do mago, do outro lado. Avanzades cara ao outro lado do lago e chegades a esa construcción que se mete nese istmo dentro, non sei como se dice, nunca leu se dice, verdad. Que se mete cara dentro do lago e unhas figuras máxicas, unhas esculturas máxicas que os recordan un pouco a vosa compañeira con esa capa, esas túnicas e demais, custodiando unha porta. Hai 4 pequenas estatuas rodeando a porta, 4 estatuas, unha de unha cor distinta. Hai unha negra, hai unha branca, hai unha rosa e hai unha azul. Ademais, hai 4 capas das mismas cores. E, grabado en pedra, nun altar xusto onde están as capas colgadas, un enigma. Xa mudas a min porque son o máis listo. Leo, Aquí respectivamente non sabemos leer e non sabemos interpretar o que leemos. Ok. Así que Leo vos o enigma, compañeiras. O enigma das capas. Os aprendices branco, azul, negro e rosa están a falar tras a cerimonia de nomeamento. Cada un viste unha capa de distinta cor. O aprendiz rosa di: "Inda non creo que o arquimago nos puxera nomes de cores, e que ningún dos nosos nomes corresponda coa cor da nosa capa. Odio o meu nome." "A min gustame o meu nome", di o aprendiz coa capa azul, "é a miña cor favorita." "Que sorte", di o aprendiz rosa, "se me tivera posto a capa negra hoxe tería un mellor nome." "Eu tamén odio o meu nome, pero é o que toca", di o aprendiz negro. Necesito telo de antes. Penso que aquí os poderes de Malfarrer non nos poden axudar. Incluso é un pouco complexo hasta para min, recoñezo. Non me caen os anéis de recoñecer que é un enigma complexo, pero A ver. imposible. O tipo da capa azul gusta o seu nome. Pero ningún coincide, ¿no? O sea, no. O azul leva a súa cor favorita. Mentre traballas vou botar aquí. Bueno, vos podes tomar un café o algo. Vamos a decir esto. Que sorte, di o aprendiz rosa. Se me tivera posto a capa negra hoxe, tería un mellor nome. O sea, Será que ten Paco. a capa negra? O sea, será que se chama negro? No. O sea, pode ser que rosa o da capa rosa se chame negro. Pode ser. Sería eu tamén odio o meu nome, pero é o que toca, di o aprendiz negro. Non hai datos aquí. O primeiro, tes claro que o enigma vai de que hai 4 estatuas, unha de cada cor, e 4 capas das mismas cores, e hai que poñerlle a capa que corresponda a cada estatua. E tamén sabes que capa da mesma cor non vai con Non vai estatua da con- mesma cor. Está clarísimo que a capa negra vai coa rosa.
Entón, ata aí, sabes que este tipo de exercicios de lógica son bastante comuns no mundo máxico e a forma na que vos enseñaron a resolvela é, pois, pos os colores das capas nun lado, os nomes dos señores en outro e vas tachando hasta que só queda un. Ou Pasa que nesa materia non me probar. saliu moi ben o exame. Suficiente información. O sea, Podemos facer combinacións ata que... Podedes? Sí que podemos. Sí que podedes. son demasiadas combinacións. Polo pronto sabemos que non poden... Por un momento ia facer que polo pronto podemos facer... Sabemos que non pode coincidir o nome co cor da capa, xa é descartar algo. Estabas a piques de empezar a falar como a min. É que son moi influenciable. Iso é influencia do noso Deus, xa común. E está no saco. Pois iso, que podemos poñer avanzar algo de... Non? Alguna das capas? A ver, lee información. Tía. Que o lea, Sí, outra vez, a ver que pasa. Queres decir, Xela? Xena. Os aprendices Branco, Azul, Negro e Rosa Nah, xa o leo eu, non te a cansas. falar trale cerimonia de Non vamos a acabar nunca. Cada un viste un capa de distinto Por que lle mandades ler a ela? O aprendí a Rosa di Era non esa. creo que o Akimago nos puxera nome Que pasa co de R? core. E que ningún dos nosos nomes corresponda coa nosa cor da capa. Odio o meu nome. A min gustame o meu nome. Vi o aprendiz coa cape azul. É a miña cor favorita. Que sorte. Vi o aprendiz rosa. Erosa, Se me tivera posto o capo negra, o capo. sería un mellor nome. Eu tamén odio o meu nome, pero eu que toque. Vi o aprendiz negro. Non entendín nada. Non. Non teño capacidade. Non salimos de aquí, Eso, descartamos dous. Para de sinalar, porque non significa nada que sinales. Que queres decirme? Fala. O negro e rosa. O rosa e negro. Para. Entón, que sorte. Di o aprendiz rosa. Vale. Es rosa. Se me tivera posto a capa negra hoxe, tería o mellor nome. Sabes que rosa Entón non que era? non ten a capa negra Non tampouco. ten a capa negra tampouco. Vale. Entón, rosa leva a capa branca. Aí estamos. Pero as cores son infinitas. No, azul, rosa, branca e negra. Teño inspiración divina ou algo As cores así. no universo. Eu tamén E non odio podo fazer algo para que... o meu nome. Podo fazer algo? Que queres facer? Inspirarme co meu Deus para que me indique a orde das cosas. Hai un conxuro que vale para eso, pero non tes Non preparado. teño. Quen odia o seu nome? Que? Podemos deducir que negro tampouco leva a capa azul. Obviamente, porque se está falando co que leva a capa azul, Claro, por iso. Entón, negro tampouco leva a capa azul. Pero quen leva a capa azul? Que? Non sabemos quen leva a capa azul. Ah, vale. Leva a capa azul, quen leva a capa azul. Pois entón ten que ser outra. Ten que ser outra, o sea, ten que haber máis cores, porque se rosa non é branca, nin azul, nin rosa, pero non dixen que non fose. Hai outra, hai Aquí hai outro. outro que? Branco e azul. No, branco non é azul, porque pode ser azul, rosa ou negro. Pero azul solo pode estar aquí. Ah, non, está No, aquí. azul pode ser rosa, branco ou negro. Non sei, eu non entendo este problema. Que ibas a facer? Non me deixa... O sea, rosa non ten a capa azul, nin... No, rosa se quedamos en que branco. Rosa e branco. Entón os demais non. Colocades a capa rosa, o sea, colocades a capa branca a rosa. Sí. Ok. Colocades a capa sobre colocades a capa branca sobre a escultura rosa. Sí, claro, claro. E negro non ten a capa Negro e rosa. negra, obviamente, non ten a capa Branca porque Azul. ten rosa.
Exacto, e non ten a capa branca, claro. Entón é rosa. Entón é rosa. Eso es. Colocades a capa rosa a escultura negra. Entón queda Bueno, entón, branco. Azul e branco. eso, descartamos dous. Para de sinalar, porque non significa nada que sinales. Que queres decirme? Fala. O negro e rosa. O rosa e negro.